Ben, bos días a todos e a todas. Quero recuperar as palabras do vicepresidente para agradecer a todo o mundo a súa participación, a súa afluencia e desexar que daqui a que remate o día todos aproveitemos esta xornada de traballo que de seguro vai a supoñer un importante avance para todos. Ben, dito isto, vou a presentar o primeiro ponente, pero antes de facelo me gustaría facer tamén unha pequena reflexión con relación ao que supón para a Xunta de Galicia traballar e recuperar todo o que é a área de voluntariado e de solidaridade como unha das áreas principais da Dirección Xeral de Xuventude. Desde o mes de outubro, no que se empezaron os primeiros encontros con todas as entidades de carácter social no eido da xuventude e da solidaridade, se chegou ao acordo, un acordo común de que o novo plan de voluntariado, todas as actuacións na área de voluntariado deberían ser unhas actuacións conxuntas que partiran desde a base para que o planeamento e o desenvolvemento e o diseño do que sería o segundo plan de voluntariado 2006-2010 supusera unha posibilidade de consenso e de participación real, non fose un planeamento imposto desde a estrutura política. Por lo tanto, nestes encontros, que hubo desde esa data alrededor de 15 con entidades juvenís e 4 con entidades de solidaridade, se traballou arreo desde a Dirección Xeral de Xuventude cos distintos asesores para que hoxe neste Congreso de Voluntariado poidéramos facer unha primeira presentación desas liñas e empezáramos a ter en conta toda esta posibilidade de participación real. Este Congreso ten dúas liñas de traballo diferenciadas. Por unha parte, en primeiro lugar, vamos a traballar o que son ponencias de dúas persoas de sobrado prestixio e relevancia no eido do voluntariado, como son Santi González Avión, que vamos a escoitar agora en breve, en primeiro lugar, e en segundo lugar, a Enrique Arnaz Villalta, que para mí son dúas persoas que, aparte de recoñecelas como dous grandes do tema de voluntariado e dous grandes profesionais da área social, pois creo que me vou atrever a decir que comparto con eles unha boa amistade de moitos anos de traballo que é para mí insustituible, que me ensinaron moitísimo do pouco que sei e que sempre os teño como referente e os que acudo continuamente cando teño e preciso algún tipo de axuda. Por lo tanto, para mí é importantísimo que estén aquí hoxe e non solamente isto, sino que estén participando e colaborando no desenvolvemento do que vai a ser esta área importante de traballo do Goberno de Galicia. Por lo tanto, esta vai a ser a primeira parte do que se vai a traballar aquí hoxe e a segunda parte vai a ser xa os grupos de traballo establecidos onde pretendemos que ao longo do día e sobre todo ao final desta xornada poidamos ter conclusións e poidamos ter claro cara a onde queremos ir e como queremos facer. Estou seguro que ao longo deste día vamos a dar respostas a preguntas importantes como cal é o papel do voluntariado e o papel da solidaridade e da sociedade civil neste século XXI e vamos a dar tamén respostas importantes a como se pode artellar os límites e a posibilidade de participación real da sociedade civil, unha posibilidade de participación que é un dereito da ciudadanía, e isto son palabras de Enrique, é dicir, un dereito da ciudadanía non é un favor do poder, non? Por lo tanto, vou a rematar xa para presentar a Santi con unhas palabras dun libro que se escribiu hai 15 anos, hai máis de 15 anos, un libro sobre voluntariado no que ademais Enrique participa como coautor dese libro. Son unhas palabras de Joaquín García Roca que estes días releendo, porque penso que aínda que está escrito hai moitos anos, sigue en plena vixencia moitos dos cuestionamentos que se fan nese libro. E hai unhas palabras importantísimas que me gustaría recalcar. E el di nese libro que el voluntariado no es un enfermo terminal que busque desesperadamente vacuna, más bien no debería minimizarse su capacidad de acomodación a las nuevas necesidades sociales y sus posibilidades de metamorfosis en formas radicalmente plurales. La razón de su permanencia está en haberse creado las condiciones materiales para su subsistencia y su desarrollo, así como haber superado la aproximación estrictamente negativa que le definía frente a algo y le cualificaba en base a la voluntad personal. Me parece que isto é unha importante afirmación que todavía penso que sigue en vixencia e penso tamén que temos que tamén empezar a identificar voluntariado non solamente como movimento juvenil. Eu quero aquí facer unha mención especial á importancia que ten a xente maior como a xente de solidaridade e de voluntariado. Hai un importantísimo movimento de persoas maiores que fan dunha maneira calada e silenciosa un traballo importantísimo que precisa de apoios importantes por parte da Administración. E nós o sabemos e, polo tanto, penso que tanto as entidades juvenís como entidades de maiores e calquera outra forma de organización social que promova a solidaridade e o apoio aos demais ten neste momento o apoio total do novo Goberno e da Vicepresidencia e, sobre todo, da Secretaría de Benestar, que é
a Secretaría con capacidade e responsabilidade nesta área. Polo tanto, pasose a presentar a Santiago González Avión, todos o coñecedes seguramente. Santiago González Avión naceu no ano 66 en Mondariz, ten unha ampla formación teolóxica e humanística, licenciouse en Teoloxía pola Universidade de Comillas e en Filoloxía Hispánica pola UNED. Participou desde novo en diferentes iniciativas culturais, en movementos sociais, en asociacións juvenís e especialmente en iniciativas de voluntariado social no que participa desde 1994 e onde asume responsabilidades de formación e coordinación desde hai 20 anos. Importante experiencia profesional, traballa como educador no plan comunitario do Casco Vello entre o ano 94 e o ano 95. A finais do 95 e ata a primavera do 2001 é técnico de voluntariado e desenvolvemento comunitario de Cáritas Diocesana e hoxe todos coñecemos a súa importante labor ao frente do Secretariado Gitano en Galicia. Dispón de importantes publicacións, de importantes artigos, de conferencias no eido social en distintas áreas e, de feito, durante anos desenvolveu unha importante e intensa actividade como conferenciante en toda Galicia, participando ocasionalmente en cursos e seminarios tanto en España como no país veciño de Portugal. Seguramente hoxe a súa análise sobre o voluntariado e acción voluntaria en Galicia vai a ser o mellor encuadre para que despois podemos xa empezar e enfocar o tema do novo plan. Polo tanto, como vos podedes valorar, hubo unha alteración nas ponencias que considerábamos que obedecía esta alteración a unha mellor comprensión e un circuito máis ordenado do que debería ser este Congreso de Voluntariado. Polo tanto, cando queira, Santi, moitísimas gracias a todos.